Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe está con nós Mariña Varela, que é a directora do CIN, do Centro de Información á Muller da Mancomunidade do Salnés. Bos días, Mariña, gracias por vir. Bos días, gracias a vos. Bueno, queríamos empezar falando un poquinho da historia do CIN, non? Como comezou? A ver, este CIN na actualidade é mancomunado, sen embargo empezou no Concello de Cambados, no ano 2003, 2002, máis ou menos, o xérmolo. Eu incorporeime no 2004, entón, bueno, levo como 21 anos, vai facer agora. No 2012 converteuse nun CIN mancomunado, entonces adheríronse dous concellos máis, a sede sigue sendo na Rúa Ourense de Cambados, mancomunaros inicialmente Ribadumia e Meis. Entonces, con presencia física neses concellos, o persoal naquel momento era a directora, que sigue sendo eu, asesora xurídica, e contratouse a unha psicóloga. Entón, depois empezou medrando tanto o persoal como os concellos que se foron adherindo. Na actualidade somos 5 concellos: Cambados, Meis, Meaño, Ribadumia e Vilanova. O último a incorporarse foi Meaño, é o máis reciente. En Vilanova levamos xa bastante tempo. E, bueno, funcionamos puntualmente con asistencia, prestamos asistencia en cada concello. Temos no equipo, a parte da dirección e asesoramento xurídico, hai unha psicóloga que presta servicio puntualmente nos concellos. Hai unha outra abogada que atende puntualmente en Vilanova e Meaño, un axente de igualdade e un axente dinamizadora. Iso, en principio, o persoal que temos é o ámbito xeográfico que abarcamos. En principio, dos 9 concellos que hai CIN en Vilagarcía, hai CIN en Sanxenxo e no Grove. O resto dos concellos están agrupados aquí, excepto a Illa, que, bueno, a Illa tamén atendemos xente da Illa, que é o único que queda sin ter CIN propio, pero, bueno, que nós estamos pola proximidade, quizás, a Vilanova e a Cambados, atendendo tamén xente dese concello. Cando podemos acudir ao CIN? Como mulleres, cando poderíamos acudir? Para que tipo de consulta? Sí, eu, como digo, levamos moitos anos. Eu hai xente, curiosamente para min, digo, porque eu creo que é un centro moi coñecido, pero, bueno, hai xente que non coñece a existencia do centro, pero hai moitísima xente que xa coñece o servicio que prestamos, porque o feito de acudir persoalmente tamén aos concellos pequenos, como pode ser Meis ou Ribadumia, estar moi vinculado aos servicios sociais, pois é un pé de entrada moi importante. Entón, nós estamos ubicadas habitualmente de modo pegadas ao equipo das compañeras de servicios sociais, que nos nutre de xente, e depois moita xente coñece o centro e acude sin máis ás instalacións, con cita, sen cita. Cita non damos, a veces damos cita pola comodidade de que supón que a esa hora podemos atender, ou por programar algo, ou incluso mellor fora do horario, que nos ten pasado tamén moitas veces, que pola proximidade a mellor algunha vista xudicial que queiran o mellor vir, no meu caso, non? Ou a mellor algunha asistencia psicolóxica que teña que ser fora do horario habitual, incluso tamén témolo feito. Entonces, coñecidas, somos bastante coñecidas, e sobre todo tamén polo ámbito xeográfico que hai. Poden acudir a calquera tipo de asesoramento, porque tampouco a xente identifica a veces con violencia de xénero. Sí. En realidade, a realidade é que non. A violencia de xénero pode ser ao mellor o 10% do traballo noso, ou algo máis, pero non máis alá. E depois hai consultas de todo tipo. Entón, a maioría de que serían? A maioría de consultas, se o 10% é... A ver, no ámbito xurídico, as consultas son moi variadas. De dereito de familia é a maior parte, casi sempre están vinculadas, ou a mellor, se ben non veñen no momento inicial, consultando violencia de xénero, é certo que despois sí que se detecta, a compañera psicóloga tamén, pero, bueno, hai, insisto, dereito civil hai moito, dereito laboral últimamente tamén, e penal tamén, sobre todo esas tres. A ver, mercantil non suele haber, pero civil, xenéricamente, dereito de familia, sobre todo, e dereito de sucesións, herdanzas, todo este tipo de cuestións, e, bueno, despois dereito penal, dereito administrativo tamén hai moito últimamente, por resolucións que chegan e documentación que chega, pois que ao mellor saben que hai asistencia xurídica, e calquera persoa do concello, pois temos abogada, que é do Centro de Información á Muller. Non estamos especificamente como mellor outros CINs, que, xa che digo, teñen máis enfocado únicamente a vítimas. As vítimas son as prioritarias, evidentemente, pero, bueno, hai consulta xurídica e hai consulta psicolóxica tamén moi amplia, non exclusivamente asesoramento nin xurídico, nin asistencia psicolóxica, só a vítimas, non, é máis amplio. É todo gratuito? Todo gratuito, sí. Confidencial, gratuito, sí. Son principios que rixen
o Centro de Información á Muller, somos 81 en toda Galicia, e, bueno, ese é un dos principios fundamentais, é iso, precisamente, a gratuidade, o anonimato, o respeto á vontade da víctima, que ela... Sí, que pasa se, por exemplo, unha persoa vai, unha muller vai, detectades, como acabas de decir, detectamos que, bueno, detrás desa consulta hai uns malos tratos. Como actuades vos? A ver, non suele ser, como che diría, a maioría das víctimas de violencia de xénero que atendemos son con carácter posterior á denuncia. A maioría das vítimas que temos ahora mesmo, e desde sempre, que eu levo moitos anos en isto, casi sempre venen unha vez que foron xa ao cuartel da Guardia Civil. Esa é a vía de entrada do 90% que ven, é desa maneira, ou incluso máis. É certo, como che decía antes, que a veces detectamos esa situación. Eu, personalmente, a filosofía do cine é un pouco esa, pero incluso me incluyo, non me dá nada de apuro decilo, eu son especialmente cautelosa á hora de respetar a vontade da vítima. É certo que hai moitas vítimas que se non denunciaron con carácter previo ou non contaron é porque non queren contar. Entonces, sí que se respeta a vontade da vítima. Tamén se lle asesora que debe denunciar, a importancia da denuncia, a importancia de poñer o mecanismo en funcionamento, evidentemente, pero en ese fío estamos, non? En respetar a vontade e informar convenientemente en que consiste o proceso, cales son as consecuencias posteriores, cales son os procedimentos que se van a abrir con posterioridade á presentación dunha denuncia, porque, bueno, desenvolvese unha panoplia de situacións moi complexa, a veces que é difícil de resolver. Agora eu estou, por exemplo, especialmente empeñada en que pasa co dereito de uso da vivenda, que moitas veces as vítimas, pois polo que sexa, no momento inicial, abandonan o fogar familiar, denuncian, antes de poñer en marcha o sistema, cando se dan conta, pois de repente están na casa dunha veciña, dunha nai, dunha filla, cos problemas que se ocasiona, porque ao mellor, por moito que haya apoio, pois sempre é un problema, chegar con un problema, nadie quere asumir esa responsabilidade. Moitas veces incluso algunhas persoas son cuestionadas na decisión que tomaron. Entonces todo eso abocas a estar vivindo, pois, bueno, unha situación moi dura de respecto do dereito de uso familiar, que non se determina nun primeiro momento. Se non teñen orden de protección, que non sempre se conceden, non hai determinación das medidas civiles. Entonces as medidas civiles xa automáticamente darían un pronunciamento, o xuez penal daría a posibilidade de establecer o uso da vivenda, a custodia dos fillos, unha pensión de alimentos para os fillos, pero se non hai orden de protección, hai aí un período de incertidumbre para as vítimas que teñen que volver a donde non queren estar, que o mellor o agresor está na casa, ou o presunto agresor, hasta ese momento, pero que, pois aí sí que eu estou especialmente empeñada en explicar tamén as consecuencias dos pasos que van dando desde o minuto inicial, porque a veces por descoñecemento, porque veñen despois de, nunca antes, pois tampouco de pedir unha orde de protección no momento inicial non fixeron, ou non se lle concedeu, tamén pode ser o caso, e a situación posterior, evidentemente, eu non veño aquí para decir que é fácil, porque non é fácil, nin o que viven, nin a situación que se ocasiona despois, porque hai que solucionar moitas cuestións. Non é fácil denunciar, pero é necesario denunciar para ter... Imprescindible, imprescindible. Sin orden de protección, sin acudir a nós, non podemos facer nada, non podemos detectar o que pasa. Non hai mecanismos suficientes para detectar o que pasa en cada casa, evidentemente. E notades, co paso dos anos, nestes 20 e tantos anos que levas aí, notas diferencias, notas cambios nese sentido? Que as mulleres, ao mellor, teñen menos medo, que denuncian máis, ou que acuden máis a vos con ese tipo de situación? A ver, eu creo que... Se fala máis? Eu creo que se fala máis, eu creo que se denuncia máis. Eu sí estou convencida de que se denuncia. Constame que se denuncia máis. Sigue habendo casos, sobre todo... personas máis maiores que siguen sin querer denunciar, sigue sendo así. Pero, bueno, hai moita xente maior que sí que se decide a denunciar, e que se decide a denunciar, e moitas veces decide romper a relación, o sea, presentar demanda de divorcio, incluso sin denuncia. Porque, ao mellor, bueno, ese trago de pasar pola denuncia, hai xente que lle sigue costando, reconozco que sí, hai xente maior, sobre todo, pero o de dar o paso, por exemplo, de denunciarse, chama a atención porque hai xente moi maior que sí que se divorcia, sin problema. Agora máis que antes, sí. E decide reestructurar a vida de novo con outra valentía, é verdad, eso sí que noto moita evolución.
Notamos todo o equipo, e comentámoslo sempre porque tamén se acude a centros escolares a dar charlas, a explicarmos un pouco como facemos as actividades. E sí que siga habendo violencia na xente xoven, sí. Claro, pois te preguntaba, porque hai un avance mellor en xente de certa idade, que me di xente maior que se anima a separarse e tal, pero sí que hai, non sei se notades, precisamente un retroceso na xente máis nova. Sí, porque, bueno, tamén agora está máis estudiada a violencia de xénero, afortunadamente, está moi... Eu creo que está moi metida, xa calou na sociedade, e agora as violencias son de moitos tipos. É certo tamén eso, non? Entonces, as violencias en competencias digitais que é algo imparable, algo que asusta, que dá medo. Entonces, se estás un pouco empapado en eso, sí que ves que a xente xoven agora, pois, non sei falar de porcentaxes, ni me gusta, pero altamente propensa a sofrer algún tipo de violencia sexual ou digital. A xente moi nova, non? As rapazas moi novas. Esas dúas violencias, por decir eu, igual ao mesmo nivel que a violencia física, igual me atrevería a decir, ou máis superior incluso. O control, o dominio a través do móvil, do WhatsApp, de todas as aplicacións, é tremendo, asusta. Entón, é algo que, bueno, agora está moito en debate o uso das pantallas, o uso da idade conveniente para que os rapaces e rapazas accedan a teléfonos móviles con a libertad que hai agora. Sí, o tema dos vídeos, habrá que tocar todo isto, fotos, este tipo de chantaxes con vídeos, con fotos íntimas e todo este tipo de cousas tamén. Non sei se tedes vos algún caso dese tipo no vosso CIM, se vistes algún caso así? Bueno, algún temos. Tamén temos algúns casos que tamén sería igual destacable, a diferencia do principio, de acoso escolar, de bullying, ciberdelitos tamén, non exclusivamente violencia de xénero, non? Pero é todo derivado das tecnoloxías. Entonces, bueno, a veces é un efecto chamada, as xornadas formativas sobre isto, non sabe un ben se é bo falar de máis ou de menos. Eu estou convencida de que exclusivamente basar a ensinanza nas pantallas é prexudicial, claramente. Eu vexo, eu detecto. Os pais que veñen e que me contan algo, sí que detecto que eso... Pero, bueno, constame que agora se está retomando e que se vai volver ao papel en parte, ou os libros en papel, e a poder redactar, escribir, e evitarlle a eles o acceso temperán, porque é como algo inevitable, por moito que yo quite a un fillo, particularmente eu o meu, é que non sirve de nada tampouco, porque hai moitos, e todos decimos eu o meu non, pero non é ninguno, pero son todos. Entonces, algo pasa, está claro. Eu creo que, bueno, por outro lado tamén, se eres un analfabeto digital, pois tamén non pode ser. Entonces, pois non sei como vai solucionar. Non é exactamente o cometido meu, nin veño aquí a falar deso, non? Pero, bueno, sí que estamos detectando que violencia e control a través das tecnoloxías, sí. E nestes anos tamén cambiaron un pouco as consultas cos que van as mulleres ao CIN? Non sei se antiguamente iban con algún tipo e agora van ao mellor máis con cousas laborais ou non? Non, bueno, últimamente, como hai bastante... Bueno, nesta zona parece que non no verán, pero hai un porcentaxe alta de desemprego, a xente queixase moito, os recursos non chegan, a vida está moi cara. Entón, hai moita xente desempregada. Nós temos moita xente desempregada e incluso bastante inactiva. Bastante xente inactiva. Bueno, a verdade é que eu aí tampouco é máis cuestión de servicios sociais. Nós tramitamos 3 tipos de axudas no CIN. A axuda periódica de pago único, axuda periódica de vítima de violencia, axuda de pago único e o bono social de alugueiro, pero todas as 3 axudas que tramitamos directamente son para vítimas de violencia de xénero. Eu para a población en xeral podo asesorar como abogada do centro ou a compañera abogada tamén. As psicólogas non exactamente, remítenos a nós, temos como unha cadena de fluimos os asuntos, pero axudas propiamente as que tramitamos son exclusivamente de vítimas de violencia. É certo que sí, que a xente ven demandando axudas económicas e cuestión laboral, problemática dos contratos moi precarios, contratos que non cubren apenas poucas horas, moi estacionales. Iso cambiou moito, mudou moitísimo de hai uns anos. Pero, bueno, afortunadamente tamén no verán recomponse bastante, unha zona moi turística. Do colectivo LGTBI creo que tamén aumentou, non? O número de consultas que tedes. Sí que aumentou.
Hai algunhas asociacións que fan moi boa labor, hai unha asociación moi importante en Ribadumia, e que algunha xente acude a nós, e sí que aumentaron as consultas. Non é algo comparable ao traballo feito porque non hai un avance tan grande, non levamos 21 anos traballando con ese colectivo, evidentemente, porque é algo que se leva traballado de xeito máis reciente, pero sí que últimamente hai máis consultas a flora. A xente tamén o conta con máis tranquilidade, pasa como a violencia de xénero. Entón, a xente, se hai algún, venme a cabeza agora, pois uns pais que me veñen con un rapaz que no colexio tiña algún tipo de bullying por este tema, sí que acuden a xente ao fin a consultar. E cantas mulleres atendedes, máis ou menos? A ver, eu que estaba mirando ahora xusto antes de vir, por ter un pouco de orientación, os períodos subvencionables, porque nós traballamos cunha subvención da Xunta de Galicia, cubre ao persoal, a Xunta de Galicia, os custes. Entonces o período é de 1 de abril a 31 de marzo do ano seguinte, como que non é un ano natural, por así decirlo. Aí mirei antes de vir para a entrevista sobre, me parece que son 290, 300 non chega, persoas. Son as vulnerables, porque son as que nos deixan xustificar. Atendemos máis xente, tamén atendemos homes, porque se entra unha persoa home, pois tamén o atendemos. E se entra unha persona que non é víctima de violencia, atendemos tamén. Estas son persoas vulnerables, que, bueno, o criterio de vulnerabilidade é moi amplio, temos moitas consideracións, non exclusivamente violencia de xénero, como xe decía antes, pois pode ser que teña ingresos mínimos inferiores a 2 veces o IPREN, ou ex-reclusas, ou persoal inmigrante, ou migrante, ou inmigrante, ou migrante, ou migrantes retornados, que temos moito, unha comunidade importantísima de peruanos, por exemplo, en Cambados, de países do leste, en Ribadumia tamén hai moita xente. Ese colectivo é un colectivo moi importante, que acude moito ao centro de información. Como digo, as vulnerables son sobre 300 persoas, dai non suele baixar nunca, ano a ano, ou sea, período a período, que é un ano igual, e despois pode haber bastante máis xente que consulta que non é vulnerable. Igual, a metade desa non vulnerable tamén a podemos atender perfectamente. A mellor 150 non vulnerables que non podemos justificar a atención delas, pero que sí que atendemos. E o perfil, máis ou menos, de muller? Idade ou... A ver, temos 3 perfiles de idade, porque iso tamén está como un pouco... Facemos unha estatística sobre eso. Menor de 25, de 25 a 45, e maior de 55, perdón, e maior de 55. O maior é de 25 a 55, aí nesa franxa. Ni moi xóvenes, ni moi maiores. Evidentemente, aí. Aumentou o número de persoas maiores. Menores sigue habendo menos, menor de 25 hai poucas, maiores de 55 hai moitas, e maiores hai moitas. Moitas máis que das que había, refiérome. Hai moitas máis. E despois no perfil de situación laboral, casi todas ou desempregadas ou inactivas. Con emprego tamén hai moitas, pero desempregadas e inactivas hai bastantes tamén. E que, agora falamos das actividades, que máis actividades, aparte de estar ali e recibir consultas, que actividades facedes para fora? Sí, pois como digo, temos atención psicolóxica e xurídica en todos os concellos. E aparte temos 2 áreas, por así decirlo, que son as que desenvolven actividades de cara ao público. Ao público en xeral, a vítimas de violencia, a menores, depende do perfil. Que en cada momento diseñemos as actividades, no perfil que decidamos na época na que estamos, dependendo de si, por exemplo, son os actos conmemorativos do 8 de marzo, do 25N, ou é o resto do ano. En principio temos programación todo o ano, hai área de igualdade e área de dinamización. A área de dinamización está agora mesmo inmersa nun programa que lle demos un pouco a volta, porque a ver do que se trata é de que as persoas que acuden, sexan vítimas ou non, pero incluso especialmente as vítimas, que se incorporan ao mercado laboral. Entonces, a volta que demos é 5 retos, o programa chamas así, 5 retos, pois é sobre autoestima, sobre capacitación persoal das vítimas orientadas a desenvolver unha entrevista de traballo e un traballo. Porque a verdade é que notamos xente moi desarraigada laboralmente, moi desmotivada, moi desanimada, moi descolgada do sistema. Desa xente hai moita. É xente que chega a veces dos servicios sociais xa mal, entonces queremos darlle esa volta e que a área de dinamización precisamente incida un pouco non só nas mulleres vítimas de violencia, sino na orientación de cara a topar traballo. E na área de igualdade, aí, a parte da conmemoración, como digo, do 25N, do 8 de marzo, temos un foro que leva xa uns anos,
esperamos repetilo sempre, a partir de agora, xa está un pouco consolidado, é foro de emprendemento, Emprende con M, faise sempre no entorno do 8 de marzo, non o 8 de marzo, non nese entorno, e fundamentalmente son proxectos empresariais de mulleres, sempre de mulleres, para mulleres, competitivos, atractivos, que poden servir de reflexo. Entonces ese foro está funcionando moi ben. Despois facemos tamén unha serie continuada de almorzos con emprendedoras que se fan aproveitando que eu dependo orgánicamente da Mancomunidade do Salnés. A Mancomunidade do Salnés ten un obradoiro de hostelería, teno nas núas instalacións en Sanxenxo, entón facemos aí uns almorzos, a veces destinados incluso ao propio alumnado que recibe clases ali, e aberto ao público en xeral, diversos temas, a veces son coloquios. O último que tivemos foi Aida dos Santos, unha politóloga que atruxo a xente de igualdade para a presentación do último libro, Las hijas del hormigón, que fala das periferias, da violencia de xénero, pero nas periferias das grandes cidades. Entón, aí estuvo relatando outras veces orientado á saúde, interesa moito os temas de saúde, sobre todo a población femenina, pois diversos temas, desde que unha rapaza xoven hasta unha persoa adulta, pois todo trastornos alimenticios ou todo tipo de problemas relacionados coa menstruación, coa menopausia, toda a temática de saúde, insisto, sempre chama moita atención e acude moita xente. E vamos pouco a pouco diseñando, ano a ano, nunca é igual o que se mantén en foro, que se mantén en 8 de marzo e 25N, encara esas tres actividades sempre. Pero vamos un pouco variando, ofrecendo distintos obradoiros aos concellos, como decía antes, con sensibilidades diferentes, van variando tamén un pouco cada concello que tipo de actividade quere practicar no seu concello propio. E que tal este 8M pasado? Que tal foi? Que balance facedes? Ben, a nos resultou-nos moi interesante, insisto, sobre todo sobre todo o foro, eu destacaría o foro, hubo ponencias interesantísimas, xente xoven, moi nova, pero con experiencias que poden chamar moito a atención, sobre todo a mulleres, non? A mulleres xóvenes porque hai moitas mulleres que siguen, curiosamente, estancadas. A maioría non, a maioría non. A maioría estudan, fan o seu desarrollo profesional, salen ao mercado laboral, e creo que iso está, e non falo de hai moitísimos anos, falo desde que eu estou traballando, e desde a miña experiencia personal, a que eu empecé a traballar, xa hubo moitísimo salto, e desde que eu empecé a traballar no 2004, digo no CIN, agora eu noto moita preparación nas mulleres, moita iniciativa, moita ansia, moitas ganas, non hai ningunha distinción, ao contrario, e eu que por profesión teño moito contacto co mundo da xudicatura e da fiscalía, e comentamos moitas veces isto, e xuízas son todas, entón eu poño sempre ese exemplo como dicindo, e viña outro día tamén un relato dunha magistrada que estaba no TSX, vou non contar aquí porque é público, ela publicouno, pois ela quedou embarazada no segundo ano de carreira, ela fixo a súa carreira, o seu desenvolvemento profesional, a ver, é máis maior que min, e iso non era o habitual. Agora sí é o habitual que as rapazas desenvolvan perfectamente a súa labor. Entón, a noso foro parecenos moi interesante mantelo. Eu destacaría ese foro, sobre todo, no 8 de marzo. E despois facemos sempre unha lectura conxunta dun manifesto, que tamén é unha implicación, que nos axuda moito a contactar tamén con cada sensibilidade de cada concello, porque cada concello fai as súas actividades e sempre tratamos de, cada unha de nós, como además coincidenos ben, que somos 5, vamos cada unha a un concello como en apoio das actividades que desenvolve cada concello, que son sempre moi vistosas e moi chamativas. E despois, igual, sería eso. Volvendo un pouco ao de antes, o que sí me gustaría destacar, igual, por temas que estou tendo agora, referentes a casos concretos, a consultas concretas, temas moi en debate agora mesmo, igual a custodia compartida está moi en debate, respecto a cando eu empecé non había custodias compartidas, que non había, agora sí que as hai, entonces eu estou detectando moita problemática, moito debate, violencia vicaria a través dos fillos, non me refiro a casos tan dramáticos como os que saíron na televisión, que parece que só podemos falar deles, non fai falta falar del asesinato de Bretón, ni de Canarias, ni de Caldas de Reis, sin ir tanto alá, hai soterradamente, a través dos procesos de ruptura matrimonial, moita violencia.
e moita violencia a través dos fillos cando xa non se pode chegar ás mulleres, porque eu creo que agora que se chega menos ás mulleres, que as mulleres son máis invulnerables, un pouquiño máis invulnerables que do que eran antes. Entonces, eu agora sí que detecto, sorpréndeme porque teño varios casos, agora mesmo teño varios casos de custodias compartidas moi cuestionadas por parte delas, con resolucións moi viscerales que o Tribunal Supremo xa se pronunciou e agora mesmo a custodia compartida parece que se ten que impoñer e, sen embargo, sí que cada caso debería ser cada caso. Eu sigo aí nesa teima, un pouco empeñada incluso a nivel profesional en revertir un pouco a situación. Non digo tanto que a custodia sexa compartida porque parece un criterio indiscutido, temos o Supremo aí que xa determinou, xa houve un cambio legislativo de cando eu empecé a traballar, pero eu non quero entrar, porque non quero entrar no debate de si, como farías, que farías entonces cos homes que pretenden, non vou entrar nese debate. Si vou entrar no debate de que a custodia compartida evidentemente require unha relación estable, cordial, e iso non existe. Que a pregunta de... Non existe, que non coñezo un caso que teña un nocín, nin eu a nivel persoal que manteño despacho privadamente tamén, non hai un que haya boa relación. Eu non teño un. Pode haber compañeras aquí que estén aquí que me rebatiran a cuestión, que me digan así. Eu teño persoas que fan unha custodia compartida. Eu non coñezo esa realidade. Se chegan a ti xa é porque hai problema. Evidentemente, eu levo a patoloxía, como me dicen algún compañeros, que ti só levas a patoloxía. Pero hai moita patoloxía, é moi grave. Entonces, estáse convertindo en algo plano, que non se analiza para nada. Os informes do psicosocial son equidistantes, como moito, ou posicionados a favor casi sempre da parte do home. Se non equidistantes, non hai motivo para tal, pode ser que elas aprecien eso, non podo entrar aí, eu non son desa rama, non podo opinar. Eu falo das consecuencias de que para min está clarísimo, e a xurisprudencia así o establece tamén, eso sí que o establece, que a relación sea boa. Eu vexo que eso non se analiza. E hai moi mala relación, cando hai unha ruptura, cando hai unha crisis matrimonial, antes e durante, e hai moito apoderamento, que sería ahora que non é empoderamento, pois hai moita... A muller sí que colleu nestes 20 anos un ser distinto, diferente, e sí que a muller gaña, a muller sale, a muller pode, a muller ten visibilidade social, familiarmente, evidentemente, e sí que se ten que saber, entón sí que quero aproveitar para dicilo, porque é certo que de hai uns anos a custodia, e que non hai tanto, o Código Civil establecía hasta os 5 anos, a custodia era exclusivamente da nai, ata os 5 anos, non hai tantos anos, non hai tantísimos, as reformas van moi lentas, entonces eso sí que era negativo, sí que antes era un estigma social pois ter un fillo de solteira, que se chamaban antes hijo de soltera, pois que eso era como un estigma social. Eso mudou moitísimo, eso había que revertilo, eso había que cambialo, e sí que os homes tíense que encargar, evidentemente, pero que de repente, claro, eu creo que foron 4 persoas e algún cambio que houve aí a nivel ministerial de isto hai que os homes non poden quedar sin isto, eu creo que enfocarono igual de modo como a sociedade patriarcal que estamos, porque pelearon e aí sí que se chegou a custodia compartida. É a miña teoría, e agora a custodia compartida ideal, eu non podo dicir que estea sendo ideal. Na práctica do meu día a día, de cada caso, evidentemente, non que se considere que é ideal, sin máis. Por moito que me digas, ideal é estar xunto e levarse ben. Ideal é que os dous compartan roles. O ideal non é que se a rapaza vai a ir a un campamento ou se o rapaz vai a ir a unha música ou se vai a ir a un... Pois que vai cando está co pai, cando está co nai non vai, cando está... Por exemplo, non? Por exemplo, iso non casa, iso non é a filosofía da custodia compartida. Eu entendo que é a custodia compartida, pero non se dá, non se aplica. Entón, igual, habría que descender ao caso concreto. Eu tamén estou moito nas trincheiras e tamén o vexo, claro, desde arriba non se ve. O ideal é eso, pero a realidade di outra cousa. O que pasa que hai cousas que supoño que serán difíciles de demostrar, ¿no? De por que non esta custodia compartida, ¿no? Pois isto, que el fai isto ou ela fai isto, claro, despois como demostras ese tipo de cousas. Non sei, digo eu, desde non saber. Bueno, pero evidentemente aí está a labor dos abogados, abogados moitas veces, abogados que teñen poucas entrevistas, porque ao mellor son de oficio e teñen igual menos entrevistas con elas, ou eso me relatan a min. Eu non sei onde está o problema.
ou que inicialmente algunhas incluso acceden porque se sinten presionadas porque o que se quere chegar a acordo e despois están arrepentidísimas e a situación non vai. Eu que si detecto que hai moitísimos menores expostos a unha inestabilidade emocional moi indesexable, moi, e vendo patrones de conduta que van moi en contra da filosofía do centro noso, por exemplo, do traballo feito, e desandar o andado. Entonces, non podemos empezar con xeracións novas. Para min foi un salto demasiado grande, demasiado repentino, que se empezaba a falar e de repente resulta que xa non hai outra cuestión que non sexa compartida, e eu quero vinculalo a violencia que se produce, porque se produce violencia económica, porque non hai prestacións, e moitas veces non hai prestación económica, na maioría aplastante dos casos, se hai unha cosa de compartida non hai prestación. Entón, iso tamén o utilizan moitos, porque eu algunha vez tamén os vexo a eles, e algunha vez tamén escoito compañeiros. Entón, eu sei que o feito de non pagar unha pensión, a eles interesa non pagar unha pensión. Non é para nai, é para desenvolvemento do menor. Entón, sí que se dan, é un efecto indeseable desa evolución legislativa. A evolución, hasta podo comprendela, en abstracto, pero ten moitos efectos que non están sendo bons, porque a violencia económica prodúcese, e a violencia vicaria tamén, é que os nenos van a gritos, e van igual. Entón, non hace falta matarlos, o que decía antes, non nos vamos a poñer no caso gravísimo deso, e considerar a violencia vicaria eso, hai moitas outras violencias cercanas a esa, e previas a esa, que sí que as detectamos, e non podemos contalo, porque as resolucións están aí, porque a persona foi mal asesorado, porque a persona está aturdida, e é demasiado, un proceso judicial é algo moi complexo, e depois é moi corto, e fai falta conocer transversalmente en que te vas a ver metido, e ter recursos, e non nos teñen, porque nos teñen, e facemos o que podemos, nós facemos o que podemos, todo o que podemos, quixéramos facer máis, claro. Xa para ir rematando, quería preguntarche que é o mellor e o peor de traballar no CIM, a nivel para ti, persoal. Vai a parecer, non sei, que son eu aquí inasequible, pero eu sou unha persona moi inasequible ou desaliento, non sei como decirche. Non vexo nada negativo, É un momento no que o CIM, para min, é como un fillo meu, como me di un compañeiro bueno, conozo de moitos anos, e me dixes, é o teu fillo? Pois sí, é como un fillo meu, levo demasiados anos, vexo que o CIM progresou en persoal, progresou en concellos, teño un acceso, falo como directora, gostaríame que estivera todo o equipo, pero falo e transmito un pouco o que facemos, acceso a moita xente, podemos axudar moito, eu sinto-me moi ilusionada, non vexo nada negativo. Por poñer algo, que a min gustaría meter persoal administrativo, gustaría meter máis medios, somos 5 concellos, eu considero a veces moi desbordada, as compañeras tamén, eu desbordadísima, porque a dirección do centro, e ademais querer tamén seguir prestando asesoramento xurídico neses concellos, e moita xente que me coñece que ven, pois por poñer algo negativo que non chegue como me gustaría a todas as persoas que acuden, pero como proxecto fantástico, porque se chega a moita xente, porque unha pequena victoria, unha pequena axuda para min é un logro enorme. E que axudas a xente a estar a mellorar na súa vida. Bueno, pois moitísimas gracias por vir hoxe ata aquí, Mariña, e moita sorte que sigades traballando por todas nós. Gracias a vos, moitas gracias a vos. Gracias a vostedes tamén por estar aí, vémonos na próxima entrevista.